Eran vacacións e remataba o colexo. Agapito, a mascota da biblioteca do colexio de Palmeira, saiu do seu escondite. Parece que non hai ninguén. Rematou o colexio, agora sí que pode ir de vacacións, pero antes vou descansar un pouco rechiño aquí. Se viaxar a Illa de Sálvora. Din que as súas praias son fermosas. E por que non? Se consigo subir nun barco pesqueiro, quizáis poida chegar. E así foi. Agapito emprendeu camiño ao porto de Palmeira con dous obxectivos: atopar un barco pesqueiro no que subir e que ninguén o vise, pois todos saben que Agapito non pode sair da biblioteca. Debo de chegar pronto ao porto, non vai a ser que se me faga de noite. E camiñou agochándose en todo o que podía. Coches, sinais de tráfico, farois, contedores do lixo. Esconderme.
Ben, e agora... esperar. Non había ningún mariñeiro no porto. Non lle quedou outra que agardar a que algún barco tomase rumbo ao mar. Encolleuse detrás dunhas rochas e dispúxose a esperar. Dame a min que isto non vai ser rápido, máis vale que me poña cómodo. Parece que imos ter bo tempo. Oxalá, xa estou canso de tantas nortadas aquí e na casa. Xa che digo, só valemos para traballar. Traballar e na casa estorbar. Que anda aí? Anda, teñen pinta de mariñeiros. Dos mariñeiros ían dirección ao último dos barcos que se atopaba no porto. Sen saber moi ben a onde se dirixían, Agapito decidiu que aquel barco sería o adecuado para chegar a salvo. Agapito, Agapito, que me dá a min que ese barco non vai a salvo. Son Agapito e vivo na biblioteca do CEIP de Palmeira. Vivo agochado entre os libros. Entre tanto, tanto lío, xa estaban no medio da ría de Arous, preto da rúa. Foi por ali onde, entre tanta sorpresa, xunto ás rochas, comenzaron a escoitar uns sons agradables. Unhas voces cantaban sen pronunciar palabras, só cunha fina voz de muller que acariñaba os oídos e adormiñaba os sentidos. Ficaron mirando cara onde saían aquelas doces melodías e percatáronse que xurdían das rochas. Entre elas, unha criatura metade peixe e metade muller esperaba que o barco se acercase, atraído pola súa melodía. Meu Deus, quen és ti? Son Xátega e quedaredes comigo dormidos. Sabedes de quen se trataba? Era unha serea, unha das fillas de Neptuno, deus dos mares. Cas súas melodías adormiñou aos mariñeiros, incluído Agapito, quedándose dormidos nun profundo sono onde o tempo pasaba devagar. Informado Neptuno do suceso, subeu do máis profundo dos mares e reprendeu a Xátega, despertando do seu sono os mariñeiros e Agapito. Perdoada, miña filla, ten estas cousas de nena. A última travesura que fixo foi fallando sopándonos do Corrobedo e tapando ca súa area o pobo de Abelverde. Sabe delo conto? Non! Sí, ó. Nas dunas, nas súas rochas, os moros teñen agochado un tesouro. Non sabemos nada, pero conta, conta! Valverde era un pobo mariñeiro preto do Aguiño, cunha praia coa area máis fina e branca que xa máis... E camiño a Sálvora, logo da soneca que lles provocou Xátega, a tripulación escoitou atenta o que Agapito ía contando da lenda de Valverde. Dase ben, porque eu polo dixo coller, por algo son o deus dos mares e océanos. Ao conto, Xátega enfadouse un día por non a deixaren sair da casa nunha treboada. E tanto chorou e chorou que dun esbirro as dunas de Corrubedo creou, con toda a area que a praia tiña, deixando embaixo o pobo de Valverde, que adormiñado quedou, e aínda segue esperando a que o saquen do seu encerro. E do tesouro dos mouros, que me dis? Cada un co que lle interesa, nos co polvo e co tesouro, e ti coas historias. Bueno, entre unhas cousas e outras, xa chegamos a salvo. E ela apareceu ali, milenaria, rocosa, bela e misteriosa. Pero sobre todas as cousas que nela se podían observar, unha destacaba sobre as demais.
a súa serea. Que fermosa é, daría a miña vida e máis todo o que posúo porque me mirase e falase. Só me pode falar a min, que tamén son unha creación da imaginación e da fantasía, e os nosos corazóns están destinados a estar xuntos. Pois non perdas tempo, anda, vai con ela. Voume, miña serea. Deixo-te aquí o meu corazón. Foi todo un soño. Ou non? Durmeu todas as vacacións. Notaba que lle faltaba algo no seu peito. Cando tocou as súas barbas paseniñamente, delas caeron unhas areas. De onde sería? Si Agapito non saíra da biblioteca. Ou si? Vos que pensades?
momentiño. Vou vos repartir os exames de matemáticas. Revisade ben os vosos erros. E sumade tamén a nota. ¡Que sacaste! ¡Un 10! ¡Felicidades! ¡Grazas! ¡Ay, mi mamá! Revisade o ben. Sobre todo, os fallos que tedes. Encantame a tua gorra. Sí, onde a conseguiches? Trouxome a meu tío de Estados Unidos. Mola moito. Sí. É moi original. Gracias. Quédache moi ben. Moitos gracias. Resaltas os ollos. En serio? É super chula. Chula, eh? Te posto este bocadillo. Adrián! Ven a botar unhas canastras. Vámonos. Veña, vamos. Vamos. Va, Adri. Non sei que lle ven. A gorra é o único diferente. Que dís? Como vai ser a gorra? Ninguén saca as notas porque non é a gorra nova. Claro que é. Antes non aprobaba un examen de mates e ahora saca deces. E as rapazes están tolas por el e antes niñe facían caso. A verdade é que non falla unha canastra. E antes era un paquete, pero non pode ser a gorra. Claro que é. Todo cambiou desde que o seu tío trouxe esa gorra dos Estados Unidos. Quenes son os máis ricos? Quenes son os que mellor xogan o baloncesto? Quenes son os máis listos, eh? E todos levan gorra. Entón a gorra é un amuleto. Claro, e teño un plan para quitarla. Va a mellorar as miñas notas, todos van querer ser os meus amigos, e vou ir a todas as festas de cumpleanos. Pero vai maior en ti, é un mangallón, e todo iso por unha gorra. Ti deixa a min, teño un plan. Ti verás. Oh, ¡ajor! ¡Sus vergüenzas!
aquí? Veño a pedir perdón. Despois de que me fixaste que eres ser o meu amigo? Pero non fun eu, foi esa gorra, apoderouse de min. E onde está a gorra, que me iba a traer sorte? Está no pufete de Adrián, deixei nalí, esa gorra non era boa. Pero ti eres parvo, iba a ser o mellor en todo. Dame igual esa gorra, ou ser popular, ou sacar boas notas, senón somos amigos. Ti és idiota. Vaina coller, está ali. Non podo, a directora quere far comigo porque me fixo isto e porque me pechou Adrián no baño. Entón terei que ir eu contigo, non crees? Amigos. A directora quere falar con vos. Bo día, Blanca. Sabes que día é hoxe? Que frío.
¡Qué bien! ¡Qué calorciño! ¡Qué cosigas! Abó, ¿cómo rascas? Venga, vimos todos a cocina. ¿Abrímolos? Grish, grish, grish. ¡Qué divertido! Oh, se pelude suave. O libro, duro. E a pelota. Oh, escapa. Mira, Blanca, oso quiere darte un abrazo. Mamá. Ding dong. ¡Hola, madriña! Hola, truxe una torta. Cuidado que quema. Blanca, sopra fuerte. Oso también quedé tonta. Toma, prueba un poquito. O sea, somos amigos. E ademais está fría. Para iso paso eu todos os días traballando. Papá, a min gústame. E non está fría. Ti cala, que indabas levar un mocazo. Non as pagues coa rapaza, é culpa miña. Trae o prato, que xa quento. Aí quedades as dúas.
Cantas veces che teño dito que non te vistas como unha puta? Non ves que todo o mundo te está a mirar? Pero, Anxo, non te das conta que a min ninguén me mira? Ti que carallo miras? Sé que che gustan as pernas da miña moza. Anxo, pero Anxo, para. Que pare de que? De todo, Anxo. Estás a ensinar todo o mundo, non esa meña noiva? É que máis da eso. Pero por que eres así? Non ves que te está mirando todo Dios? Pero que dices? Que sé que eres a meña noiva. Pero eso que ten que ver? Bueno, pois ten moito que ver. Reivindicativo Raquel Rosa, eu non sei se esta acción simbólica conta o final cun apoio absolutamente maioritario. Como está a cousa? Pois a cousa está a piques, hai bastante apoio maioritario. Hola. Porque desde primeira hora da mañá. De onde ves estas horas? De facer unhas compras. Necesitaba unha saia nova. E para que quereras ti unha saia nova? Para ensinar as pernas? E cantas veces che teño dito que non pintes os beizos como unha fulana? Hola, mami. Bo día. Hola, bos días. Que te pasa na cara, mamá? Nada, fillín. Como nada? Tranquila, son cousas de maiores. Déxame ver o teu móvil. Quero saber quen é ese que te está a mandar tantas mensaxes. Dame un móvil. A casa non podo ter amigos. Eu non miro os teus mensaxes. Non compares. Tis a miña moza, entendes? A miña moza. Miña de ninguén máis. Pero, Anxo, por que non confías en mí? Eu nunca te enganei. Todas as mulleres son desiguais. Hai que atarvos polo curto. E non me contradigas porque vas a ver o que é o meu xenio. É que non vos decatades do que está pasando. Basta xa, non temos que mirar para outro lado. Temos que darlle voz ás víctimas. É que non vos decatades de todo isto. Thank you.
Sempre lembrarei o último día que pasei coa miña nai antes de que a súa enfermidade lle impedise comunicarse con nós. Os nosos coidados non poideron evitar o triste final, pero na vida non sempre é así. Hai veces nas que podes evitar no presente os erros do futuro. Ás veces pódense evitar. Non o creo. Con estas tres palabras, o presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, tumba 1656 páxinas dun informe no que se detallan os devastadores efectos do cambio climático, tanto na economía como na nosa saúde e no medio ambiente. Pouco ou nada lle importa ao mandatario que o estudo estea respaldado por 300 científicos de 13 diferentes axencias federais e se faga por lei. A Casa Branca non cree na Casa Branca. Ai, perdoa, filla, nin conta me din. Que saibas que eu reciclo todo, O que pasa que me despistei. De todos os xeitos, se o trampe se non o cree, algo de certo haberá. Non, papá, o que pasa é que uns poucos fanse de ouro consumindo recursos de todos. E canto máis recursos consomen, máis diñeiro ganan. Non sei o que pretenden. Supoño que ser os máis ricos do cementerio. Isto xa está rachado. Cambiei uns cables e unhas placas e listo. Entón marcho. Deixa, xa o tiro eu. Non te preocupes, non chegues tarde. Como? Tiralas? Ai, si, é verdade. Xa o reciclo, de verdade. Entón non lle dixo nada máis? Non podía ni falar. Estaba como en shock. O pouco que decía non tiña sentido. Como que? Como se tiñamos que facer algo, non sei que viña do futuro, que se onde estaba a súa pulseira. Algo máis? Nada, a partir de aí foi incapaz de decir nada. Foise como a esvaecendo ata que chegaron vostedes. Cuidado! É imposible, pero se non tiña pulso. Como que non tiña pulso? Trae o desfibrilador, axiña. Trae tamén unha xiringa con 20 mililitros de tucodosol. Atopaste ben? Sí, ben, grazas, Xoel. Conta, como van os preparativos? Xa temos todo preparado para o paro das 12. Non son nós, tamén os de Illa de Tambo. Xa enviamos o correo electrónico a todos os demais institutos. Agora están facendo asambleas para se organizar. Silvia, quedamos en facer o paro todos os venres ás 12, como propuseches. Perfecto, a ver se así comezan a facernos caso. Hola, moi bo día. Bo día. Estamos preparados para seguir co proxecto. China volveu a invadir outro país. Esta vez trátase de Chipre. Segundo palabras do seu presidente, Xiang Guomin, non pode deixar morrer de sede os 2.000 millóns de habitantes da súa nación e reivindica o seu dereito a acceso a agua potable unha vez que a grave seca que asola o sudeste asiático deixou sentir os seus catastróficos efectos. O mesmo de sempre. E agora imos coas noticias do tempo. Hola, Silvia. Hola, e ti que faz aquí? Non tes cole? Non, que va, xa nos dan as vacacións. Xa é finais de marzo e con este calor é imposible. É verdade, sempre me esquezo. Nos meus tempos non era así. E que é iso que traes? Isto, non sei, atopei no fallado, non sei como funciona. Quería que me explicaste como funciona isto. Pois isto é unha radio e funcionaba con pilas. Con pilas? Sí, eran as baterías que levaban os aparellos pequenos como os mandos ou as radios.
e contaminaba moitísimo. Entón, para que se empregaban? Non entendo. Pois supoño que intereses comerciais, políticos, eu que sei. O caso é que prohibíronse cando, bueno, antes de que ti naceras. E o mundo sobreviviu e non pasou nada, igual que co plástico. O plástico deixouse de fabricar e tampouco pasou nada. Superámolo. Non quedaba outra. Plástico? Dis todo iso que temos dentro? Sí, claro, os microplásticos que pasaron á cadea alimentaria e logo que vos ensinan na escola. Uau, xa sei, pero non atendo moito. Pois moi mal. O que non atende non aprende. E como están os teus pais? Ben, están ben. Sen, como todo o mundo. Ainda están no nivel laranxa, ainda non chegaron ao vermello. Nivel laranxa? Sí, agora todos etiquétanos por cores. Tes unha videochamada. Aceptar chamada. Silvia, tes que vir a xiña. Están a pasar cousas moi importantes. Como de importantes? Cancelan o proxecto, votan o xa. Din que van a dedicar todo o presuposto á defensa. Creo que temen unha invasión. Que dis? Vou agora mesmo. Prepara a sala e toda a enerxía escura que temos. Pero non é posible. Faime caso. Confía en min, que chego en 10 minutos. Silvia, o nivel de radiación subiu ao nivel 2. É necesario que leves protección. Leva o traxe das gafas magnéticas. Protección, xa non me fará moita falta. Por fin, Silvia. Temos que desaloxar inmediatamente as instalacións. Van a precintar e pechar todo. Debemos decirles avanzados que estamos. Así non pecharán. Estamos a punto de conseguirlo. Ainda que eles pensan que estamos a xogar con máquinas cuánticas. Poderíamos decirles que estamos a punto de conseguirlo. Que nuns meses... Non, é mellor así. Sabe Deus o que farían coas máquinas. Nada vos, seguro. Está todo preparado? Sí, tal como pediches. Ainda que non hai enerxía suficiente. Pois é igual. Non é igual. Ademais que ainda que houvese enerxía, non sabemos como funciona exactamente. É igual, hai que intentalo. Pero se pode chegar en calquer lugar. Faltan algunhas probas para que a intelixencia artificial axuste o sistema. Xa sabes como vai. É igual, hai que intentalo. Silvia, Testana, por favor atende. Hai unha posibilidade entre mil de que isto funcione. Pois hai máis posibilidades que quedando aquí, non crees? Vou a entrar xa. Espera. Sempre sentín que estabas ao meu lado. E sinto non ter correspondido ao teu amor como merecías. Toma, gárdaa por min. Non. Sei importante que é para ti. Garda e volve con ela. Pregunteime sempre por que, sabendo o que ocorrería, non puxemos os medios para evitalo. Por que non tomamos as medidas necesarias ata que foi demasiado tarde? Que esperábamos? Que alguén viñese do futuro para confirmalo? Acaso non o sabíamos? É triste facer todo o posible para cambiar algo e non conseguirlo. Pero aínda é máis triste non facer nada por evitar un desastre iminente e certeiro. Estamos aínda a tempo? Thank you.
Cando baixaba o mar era cando te tiñas que empezar a moverte, a traballar. Traballaban as algas tamén, pero traballaba moita xente, eh? O gamota había que cargarla no tractor, e os fucos tamén. A outra había que cargarla no camión, pero collela en sacos. Entón, pa cargalos había ou unha muller grande, como a min, ou un señor dos que iban poucos, para levantar o saco da alga, e despois todos en caravana, e uns pa outros, hasta chegar ao sitio do camión. Iso como facíamos. Así che era a nosa voluntad. Por exemplo, a riza era a que dicían que iba pa penicilina. Dicíase. Nosotros non sabemos porque non estudiábamos daquela, miña filha. Solo traballábamos. Éramos máis mulleres. E eles éramos atrevidas, eh? Ningúna sabía nadar. É o mellor vir a ola e suspenderte un pouco, para respirar un pouco. E aguantar o saco, que non te levaran. Érache moi duro, eh? Sumergerte e volverte a levantar. Ai, que discutíamos moito. Discutíamos e riñía que as mulleres, porque mandaban máis as mulleres que a mí. É responsable a... Era eu, caramba, entón... A ver que carallo faz. Móvete. Iso era o noso temperamento. Sí, sí, que te obligaba a ceder. A rir, de verdad. Sí, esa é unha pregunta de aos meus fillos, como facía, non? Sí, sí, era verdad. Había que traballar. Era para a terra. Tu poñías aí montós, ou levábase para a terra como estiércol das vacas. Riza, que era a primeira que collíamos, que non pesa nada. Este era o que facíamos os sacos. Ainda hai outra, pero non a vexo por aí. Hai outra. Eu botámoslle a culpa, todo o mundo eso non pregunta por aí, a xente como a min. Desde que houve o chapapote desapareceu moitas cousiñas. Moitas. E esas ervas que había no fondo do mar, que tan bonitas, pues, tamén. Dicen que desapareceron por algo. Non sei. Isto estaba cheio dun lado e outro, eh? Dixera eu que sacaron esa fotografía que non había cabalos e mulleres e homens aí peleando para coller máis cestos ou máis cargas. Pero acabouse. Acabouse. Eu, de 12 anos, empecé a ir a vender a Vila Nova. Cando vendía o rulero, e cando nos chegaba o noso tope, dicíamos, Niño, chamábamos, Angelita, que peixe, homo, xenón, non, que estou surtida. O congrio, e o pulpo, é o que cadrara. Esas eran lanchas pequenas. As de Burel eran barcos grandes. Non, moi grandes non eran. Non eran moi grandes. Non, eran máis pequenas, tamén había pequenas. Había pequenas que a venta de pola tarde, pero a venta de pola mañá, eran os barcos grandes que salían todos os días e entraban en Burela. Ai, sí, e había os tamén do Gran Sol. Había os do Gran Sol tiñamos que pedir por clemencia que nos deran unha pouca de merluza. Bota contas, tanto para o peixe, algo para o coche, nin iba, nin vai, nin ben. Nin ben. Todo era ganante. Todo era ganante. Así, pero... como non había de hacer.
Traballar había traballar, que, había que traballar, traballar como unha perra. Dicía un home de Foz, as bicicletas non andan cunha roda, que andan con dúas. E despois botábamos todo de memoria. Ai, de memoria, as todo era de memoria. Todo de memoria. E o rimaneuxa cun burro, cun burro que tiña, e pelola con outra burra que tiña miña, que non valía un ral, deixei a pelola, dixei eu, has de cansar, dar que paus. Ai, o noso era moi bon e moi fino, e por desgracia morreu electricutado. Ai, o meu cable na cuadra, e lo vai. E lo vai, e rau. E mira, isto todo, botaban os aparellos. Ai, todo sí, este pero... jardín. Todo, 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 por abaixo, por abaixo. E nosotros daquela, como se lavaba todo a mão, viñamos botar aquí a roupa ao clarín. As redes todas as botaban por aquí. As redes botabanas por aquí. As redes, en frente da nosa casa o palleiro do burro, no solar ese que é de Teodorito ora, tiñamos o palleiro, para coller a palla para o animal, antes nin te denunciaban que tu eras de todo, nada, era distinto de ahora, ahora non se pode mover un. Nada, non se pode. Estes os oficios nada. Xa te joroban. Xa te joroban. Pero antes, nada, nada de nada. Nada de éramos moi unidas, íbamos á casa destas, íbamos á casa das outras. Cambiou a vida, como cambiou. Cambiou para ben. E cambiou. Bueno. Se fora para mal, se cambiara para mal ou cambiou para ben, habíamos visto fixar máis disso. Pero, en fin, así que a vida émos así. A vida. A vida dá-te muitas voltas. Muitas voltas. A vida é un tango e a morte un paso doble. Isso digo eu. A vida é un tango e a morte un paso doble. É dito da gallega, a cabecilla non para, tenche boa razón. É. Isso da galleira, a cabecinha não para. É terra azul. Pois empecéi xa a fábrica aos 15 anos. Traballei no bonito, traballei no chicharrón, traballei na anchoa, e depois que o fitía levaba unha pon as mesas, a nosotros metíamos nas latas. Empacábamos. Eu traballei na de Damián, pero moito máis nova que ela. Empecé despois, moito despois. Con 14 anos empecé. Entón, era tan pequena, tan pícara, que cando viñan os inspectores, escondían os profesor, o encargado. Ande que entón, non se sabía que había que asegurar a xente. Porque éramos así, tan, non nos enseñaban a outra cousa, máis que a non saber. Había que traballar. Eu levantaba más veces a 5 da mañá para quitarlo do suelo. E nunca salíamos a 8 da tarde da fábrica. E nin peluquería ni nada, íbamos para a Bahía, para a pista da Bahía. Todo contente, non había cansancio, non había nada. E a mí non ir á fábrica gustaba. A mí me gustaba ir á fábrica. E de noite, cando viñamos, xogábamos un pouco aí á corda, antes de ferrura, e viñamos todas maquilladas. Lá vamos a acordar antes de entrar por la tarde. Na carretera. Eu traía a veces aquí unha flor. Sí, de verdade. Pois íbamos para dentro a traballar. O fala marillera ten as súas características que se van vanse dando a medida que se vai transcurrindo o tempo, en función dos oficios, en función das tipos de das persoas que van neses barcos ou que están en terra. Na vida cotiá aquí nesta zona, os mariñeiros falan igual no mar que fora. Suben o coche e dicen, onde te levo? Pon proa a tal sitio. Aquí ainda Tón ainda vai ver o mar. Dice, vou ver o mar, e vai alá a punta aquela e mira como fai o mar naquela pena ali, se chapotea dun xeito ou doutro, sabe se o mar vai estar peor ou mellor. Eu creo que todos os que nacemos na beira do mar, se xamos escriteros ou non, influímos. Se me falta o mar, evidentemente falta algo. A parte de que o mar sexa
de a cousas boas e malas tamén, non? Porque, ainda que a culpa non ten el, o home é o que se meteu no mar. E o mar, por suposto, está sempre presente. En min. Quen non escribe poesía pode ser un gran poeta tamén, eh? Porque a poesía é unha forma de entender a vida, de entender o mundo. O oficio este é o mellor oficio que hai hoxe neste mundo. A miña vida no mar foi moi, moi agradable, se queres, moi agradable. Foi moi agradable porque sempre gustou. A miña cousa que non se volvida nunca, xa eu expliquei outro día, esta xa non se volvida, non se volvida nunca, porque iso afogouse un golpe, andando ao mar. Tuvo un fallo, pasou por encima do aparello, iba para o rancho e caiu ao mar. E ese foi o desgusto máis grande da miña vida. E non se me olvide nunca. Vou ao cementerio e o primeiro Padre Nuestro é para ele. Diante do meu pai e da miña mãe. Pero o primeiro Padre Nuestro é para ele. Sempre vou ali. Bueno, pois agora mesmo estou cosendo unha avería que se fixo. Unha avería da rede que se suele se fazer moito. E entón hai que romper, hai que preparala para cosela, para poñela como estaba antes, facendo malla a malla. Isto, Lupe dedicouse moito a isto. Isto chamase afeitar, chamamos en nosotros afeitar. O coser é o mismo, solamente que antes rompíamos a rede e tíamos unha rede sola. Botábamos ali encima do muelle e xa podía cantar o sol, xa podía chover, xa podía fazer frío que había que cosela ali. Salín da escualiña directa, sin vacacións ni nada, a traballar. Mentres vive, agradecerei a meu pai pa donde me mandou. Hai moitas cousas que aprender no aparello. Pa ser redera, hai moitas cousas que aprender. Non é coser este aparello solo. Hai que saber, para non quedarte sin traballo, hai que saber facer nases, hai que saber facer trasmallos, miños, volantes, volantillas, de todo. Empecé no ano 63. Acórdame perfectamente cando mataron a Kennedy que estaba escoitando na radio. Eu estaba cosendo no aparello. Outras iban á fábrica, pero miña nai, como iba á fábrica, non quiso que eu fora á fábrica. Dixo que non quería que a súa filla estuvera na fábrica, porque sabía o que era, mollada. A súa filla mollarse. Non. Eu tamén me mollei no aparello despois. Pero era como iso non o sabía, pois... Enfin. Que é unha experiencia bonita, volvería a empezar. Digo-vos a verdade. Para min. E nos anos 40 facer o primeiro porto pesqueiro da provincia de Lugo e de cabotaje, era o primeiro. E no ano 36 os mariñeiros pedía que se fixese un porto fora de ría, non? Porque dicía que se non era así, nunca sería un porto tal, non? Acabou por non poder entrar barcos de feito. Empezaron a desaparecer os barcos de aquí, desapareceron ou a marcharse a outros puertos, porque aquí non podían entrar. Esta é a tripulación do Gavilán del Mar, que era un dos barcos senlleiros de Foz, dos que máis pescaban, digamos, non? A Xica, que foi a pescantina máis carismática de Foz. Isto está basado nas empresas de Damián López, non? Si, recordo perfectamente, si. Recordo, si, fora era un reportaje das empresas, si, porque Damián López era moi fuerte daquela.
tiña serradoiros, tiña barcos, tiña un barco chamado Sofía, outra dela, que eran os nomes das fillas. É caro, pero hai moitos anos de eso, era un chaval. Un día miña nai díxome: "O amor é unha sardiña en lata." Un día miña nai díxome: "O amor é unha obra de arte en lata." Filla, sabes de onde ves? Ves dun viveiro de mexilóns en lata, detrás da fábrica, onde podrecen as cunchas e as caixas de peixe. Un fedor imposible, un azul que non vale. De ali ves. "Ah!", dixen eu, "entón son a filla do mar." "Non, eres a filla dun día de descanso." "Ah!", dixen eu, "son a filla da hora do bocadillo." "Sí, detrás, entre as cousas que non valen." O mar de Foz, amiga, é o mar dos mariñeiros. Ten camiños de gozo e camiños tristeiros. Eu a navegar. O mar de Foz, amiga, de rosaleres floridos, polo que navegan os versos máis velidos, eu a navegar. Eu vim en Foz a cada un co seu afán traballando arreo para ganar o pan, que lhe dice meu amor. Ver como cunde a labor. O mar de Foz, amiga das escumas, come rosas e as ondas enamoradas a cantar presurosas e o navegar. Mariñeira, ti has de ser do meu corazón redeira. Dime que sí, mariñeira, dime que sí.
que ti será la redeira que me cosa as miñas penas. Dime que sí, mariñeira. Dime, dime que sí. O mar de Foz, amiga de gaivotas e navíos, leva por mareas os sonos máis enguidos. Unha noite de inverno das máis oscuras tentou o demo de atisuras por amor dunha rapaza máis festeira que as flores que nacen na primavera. E apetando coa moca dando ataruxos, cheguei a Margarita, brinquei o río e seguí cara adiante e seguí dado frío. Vosas doces soedades no meu corazón van, terras humildes de Fondós e de Marzán, onde as redes mariñeiras a enxugar están no medio das medas e dos medeiros do pan. Foz érguese fermosa como unha canción, nos beizos a cantiga, na má o timón. Para loitar co mar e para abrir o terrón, fai falla ser valente e compre corazón. O roxo das algas é como o do calabel. Povos sen lleiros, de espírito sempre inxel. Si vos asentáis na terra, o mar é vos fidel. Mais, cabei.